Manifesto conxunto entre a Xunta de Galicia e a Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal. Por tanto, para iso fai falta, parte dos compromisos que ten que cumprir Portugal, que se cumplan na parte española e, por tanto, mellorar o actual tren certo entre Vigo e o Porto, que ten un material obsoleto. Con esforzos, agora coas autoridades do norte de Portugal, para dar el traslado deste documento a acordos para seguir no procedimento para cumprir este objetivo e o que facemos hoxe, que se define este novo trazado. Recordo que son casi 15.000 vehículos diarios que utilizan agora mesmo esta licitación o proxecto de execución do trazado non o de hoxe, sino do que xa estaba aprobado anteriormente, a adquisición de centros de proceso de datos de servidores a disposición da súa encomenda de ir adaptando estes novos servidores. Penúltimo acordo, esta de sí, a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos darlle luz verde definitiva á convocatoria das axudas extraordinarias por valor de 18 millóns de euros con destiño ao sector da automoción galego, o sector auxiliar que traballa en Galicia, para Estelantis, pero non só para Estelantis. O prazo de solicitudes vais a abrir, publicase mañá no DOGA e abrirase a partir do luns día 8. Cal é o obxectivo destas axudas? Bueno, xa as comentamos cando empezou a tramitación, apoiar o sector nunha das súas grandes transformacións, non hai dúbida que hai retos moi importantes por diante, perigos de deslocalización. Está a data límite para retirar do mercado todo vehículo que non sexa eléctrico en 2035 na Unión Europea. Isto supón unha adaptación moi grande, case un cambio de mentalidade, moitos investimentos tamén para as empresas auxiliares e de aí veñen estas axudas que van ser dun máximo dun 70% do investimento e unha cuantía máxima de 300.000 euros para investimentos en novos equipamentos que necesitan estas auxiliares para adaptarse ás novas tendencias e tamén, cando sexan proxectos de aforro ou eficiencia enerxética, as axudas poderán chegar ata os 700.000 euros. A nosa intención, 18 millóns de euros, fondos propios da Xunta de Galicia, para executar neste ano, de acordo co que nos solicitou o propio sector da automoción, o potentísimo sector da automoción en Galicia, que supón 200 empresas, 25.000 empregos e o 13% do noso PIB. Demanda axuda da Xunta de Galicia para as adaptacións necesarias e iso responden esta convocatoria do IGAPE por 18 millóns de euros para este ano 2024.